Por estas terras de Láncara pasa o Camiño Real, unha das principais vías de entrada utilizada en Galicia ata o século XI por viaxeiros e comerciantes da época. Transcorre por zonas altas, rondando cotas próximas aos 1.200 metros. Conta cunha lonxitude total duns 60 km desde Padornelo en Pedrafita, onde se separa do Camiño Francés, ata a capital de Lugo para toparse co Camiño Primitivo. A Ponte de Carracedo é o punto máis representativo do Camiño Real. As tranquilas augas do río Neira detéñense ante un dos símbolos de Láncara. A construción continúa en pé, resistindo o paso do tempo e sendo testemunha muda dunha historia de lenda. O chegar aos seus piares, a auga atravesa os seus ollos con detemento para logo sortear unha paisaxe de tonalidades verdes. A ponte, cos seus 62 metros de lonxitude, une territorios que o río Neira nunca quixo separar. Na Idade Media había sobre él unha torre e cobrábase dereito de portazgo por cruzalo. Era lugar de confluencia dos correos procedentes de distintos puntos de Galicia que xuntos seguían camiño cara a corte. Outro dos puntos máis significativos deste Camiño Real é a área recreativa que leva o nome do impulsor do colectivo Valdeláncara, Manuel Fernández Arrojo. Aquí, veciños e visitantes gozan dos seus días de ocio nun espazo onde os servizos facilitan e aseguran unha estanza relaxada.